Había unha vez no campo de pelotas da Laracha. Ali había unha fonte que era dos de Peixaco. E os da Laracha querían conseguilo. E os de Peixaco contrataron a Masa. A Masa colleu a fonte e levou-na para Pallosar. Da Laracha contrataron os máis heróis. E viñeron Correcaminos, Crasti o Pallaso e o Hulk. Mentres Correcaminos e Crasti o Pallaso idearon un plan. Correcaminos e Crasti o Pallaso distraíron as guardias. Y mientras el increíble Hulk se llevaba la fuente. O increíble Hulk peleouse ca Masa. O increíble Hulk morreu na pelexa. Tan, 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 tan. Masa estaba moi debilitada. Tan, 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 tan. O Correcaminos empezou a correr ao redor da Masa. E mentre o distraía, Crasti doulle a Masa con unha tarta na cara. E morreu. Tan, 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 tan. Y así, los de Laracha recuperaron la fuente. Chámame Álvaro, teño 9 anos e vivo na Laracha. Este é o meu irmán David, ten 5 anos e vive na Laracha. Chámame Damián, teño 12 anos e vivo na Laracha. Chámame Alexandro, vivo na Laracha e teño 12 anos. Hola, me llamo Celso. Vive na Laracha e tengo 7 anos. Hola, chámame Nuria, teño 9 anos e vivo na Laracha. Hola, chamome Juan, teño 12 anos e vivo na Laracha. Hola, chamo Iván, teño 11 anos e vivo en San Román. Hola, chámame Samuel, teño 12 anos e vivo na Laracha.